barrio do Calvario, un populoso barrio de Vigo, así decía o tópico, foi en orixe a zona máis urbana do antigo concello de Lavadores, anexionado ao de Vigo no ano 1941. O nome de o Calvario fai referencia a un calvario, é dicir, a tres cruces, un monumento religioso, do cal non se conserva ningún resto. Iván Sestai, no seu estudo da toponimia de Lavadores, cree que o resto dese calvario, a última cruz que sobreviviu dese calvario que motivou o topónimo, foi a que deu orixe á Rúa do Cristo, unha destas rúas transversais deste lugar. O propio Iván Sestai, no seu estudo da toponimia de Lavadores, cree que sería un cruceiro monumental tal vez dos séculos XVI ou XVII. Pois ben, a documentación da Catedral de Tui e máis do Mosteiro de Melón permítenos afirmar que ese calvario xa se chamaba Calvario no século XII. A documentación máis antiga que temos é do ano 1153 e fala do Monte Calvario na freguesía de Santa Cristina de Lavadores.